Galicia segue a ser a comunidade onde menos se paga o leite aos gandeiros, case 2 céntimos menos que a media estatal. Segundo os últimos datos, no mes de xullo caeu case un 1,5% o precio respecto á anterior mensualidade. Non fai falla que llo contemos os centos de gandeiros da comarca, pero a situación pareceu empeorar, arrastrando xa de sí os coñecidos problemas do último ano neste senso. Parece que estamos en caída libre e que non hai sujeción ou parada inmediata para que iso ocurra, non? Incluso hai algunhas empresas que parece que pelexan por ser as primeiras en realmente tirar a baixa precios e poñerlle contratos aos ganaderos que non para nada ten que ver ca legalidade e concretamente nos a Lactalis presentamos unha denuncia na Agencia de Intermediación Agroalimentaria, na AICA, dependente do Ministerio de Agricultura, con copias de contratos para que a Administración actúe de oficio e que chame a orden a esta empresa porque non está respetando nin plazos nin promedios. Dende as organizacións agrarias chaman como sempre a responsabilidade e acción dos gobernos, aínda que sexa un goberno en funcións e outro en inicio de campaña. Evidentemente temos un goberno en funcións, evidentemente non hai medidas políticas de presión para que os contratos que están publicados nos distintos boletís pois sean no período marcado, nos precios referenciados. Hai dous sistemas de referenciación de precios que ten a propia interprofesional e que esta empresa se salte a torera esta situación. E o máis grave tamén desta empresa é que no seu momento, no famoso acordo cando fora a folga de entregas, que onde a distribución lle iba a repercutir aos ganaderos 2 céntimos en litro, esta empresa non só non lle repercutiu, sino a distribución lle deu o diñeiro e esta empresa se quedou con ela. Precisamente a zona sur é unha das áreas onde o prezo medio se sitúa máis polo chan, por distintas situacións de primeiros compradores, etc. Pero estamos 27, 28 céntimos máis menos. E, claro, isto andan os políticos por aquí pois en precampaña, que, bueno, están facendo o seu traballo e teñen que vender a súa xestión ante os ciudadanos para que en setembro pois lle refrenden ou non lle refrenden o seu proxecto político. E é curioso que o propio presidente da Xunta, onte que estivo aquí, e toca o tema do leite de xeito non directo, sino de xeito indirecto e para nada aporta situacións ou solucións aos ganaderos que están padecendo neste momento unha das crisis máis importantes que ten o sector lácteo. A Xunta ten mecanismos, ten medidas, ten medios e ten que poñer solucións encima da mesa. E tamén non estaría de máis que nesta precampaña, unha campaña que vai ser hasta o 25, me parece que son as eleccións, o 25 de setembro, que cada unha das opcións políticas aporte solucións ou aporte cuestións que podan sacar do atolladero ao sector lácteo galego. E sería bo que, desde Unións Agrarias, facemos nós tamén as propostas e as remitimos aos distintos partidos, pois que este sector este en boca dos candidatos, solo que este en boca dos candidatos, é importante porque conseguimos poñer na primeira línea do foco ao sector e a problemática do sector e, por ende, non lle vai quedar despois máis remedio a quen goberne que aportar as solucións que teña que aportar.